Pensamos que María Fumasa é especial, non? Demostra como a alegría pode un pouco ir máis alá dos límites que nos marca a natureza, non? E que a música tamén é un vehículo maravilloso para tentar derrubar esas barreiras, non? Físicas e mentais que existen nas persoas, non? Pasando de todo, pasando ben, botando fume, cantando en francés, berrando forte, falando en chinés, a soñar, a cantar. A Rui, que Rui está encima do escenario, é unha forma de que todo o mundo o visualice. Porque ainda que este no público é distinto, pero cando está no escenario todos é como un foco que están mirando e de repente todo o mundo sabe que é un neno que en silla de rodas que pode participar en un espectáculo e que é normal. Eso é o que María Fumasa quere que suceda. Tocan o trombón, estamos a piques de chegar á estación, a soñar.